Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe dedicarei este espazo matinal ao noso compañeiro e amigo Alberto Fernández Diz, que perfectamente integrado na vida cultural da nosa revista, Nós, a xente do redor, nos regala no número 13 un precioso poema dedicado a Cuba, ao que hoxe tentarei poñer voz. Soño cumprido. As augas galegas, os aires urbanos, despegan nun ceo azul lagrisado ou un velo gris azulado, formando un lazo irrompible. Os actores desta nobre obra, unha nai e un fillo, unha azafata, unha galega, cunha bailarina cubana, combinación perfecta e real, pero o destino puido brindarnos a xuntanza de tan bela viaxe. Cuba, Cuba querida, miña Cuba. Gracias, Chino, un abrazo.